Pasamos ao seguinte punto, punto número 4, moción de espazo común para elaborar novas bases das axudas COVID autónomos, comercio e hostelería. Ten a palabra o voceiro de espazo común. Bueno, pois como decía antes, agardo que neste debate fagamos todos, excepcionalmente ou especialmente o grupo de goberno, un exercicio de responsabilidade. Vale, é un tema que non admite demagoxias, nin medias verdades, nin titulares, é dicir, non imos deixar a ninguén fora. Temos 1 millón de euros para axudar o comercio, todo o mundo vai cobrar en 15 días, todos estes titulares están por aí, só hai que entrar en Google e poñer axudas Carballiño. Non pode ser porque xogamos con algo moi delicado, é unha cuestión moi seria. Oxe, hai xente atenta ao que imos falar aquí, ao que imos explicar cada un de nós e, sobre todo, ao que imos acordar. Hai moita xente que quere saber se de verdade a vontade é axudar ou non, porque ata agora a xestión non sei se pode ser moito peor, pero o de que se quera axudar a todo o mundo queda moi en dúbida. E seguramente haxa motivos, e agora nos explicarán, pero a realidade estaba comentando antes. A proba está moi clara. A día de hoxe, se non me ensina un documento que diga o contrario, o que hai nos decretos que se publicaron os últimos o 29 de decembro pagados son 142.000 euros. Hai 120 persoas pendentes de que se resolvan as súas alegacións, pero hai 142.000 euros do que había aprobado para este punto, para axudas a autónomos, comercios e demais, que eran 360.000 euros, eso supón que quedou máis do 60%. Ahora mismo, sen dar. Agora, a día de hoxe, está sin dar, están no caixón. Levamos 11 meses de sufrimento nos negocios do Carballiño. Eu supoño que a vostedes tamén lle transmitirán a desesperación. Os hostaleiros teñen que pechar, xa non teñen ninguna posibilidade. Os comerciantes, moitos din que casi lles era o mesmo. É dicir, estamos nun confinamento encuberto no que as rúas a partir de certa hora quedan completamente baleiras. A xente ten medo polas súas economías, non se gasta, non se consume. E a todo eso convertemos o comercio, convertemos as axudas nun pim-pam, no que, bueno, decimos unha cousa, facemos outra, facemos unha promesa, mañá facemos outra. A ver, hai unha cousa clara. Había 1.400 autónomos cando comezou isto no Carballiño, vale? A día de hoxe cobraron 170 a axuda do Concello. A da Deputación, que foi no mes de xuño, pediron a 500, cobraron a 500, se non me equivoco. Algo fallou aquí, denegáronse moitas solicitudes. Hai moitísima xente que xa non as presentou porque xa se sabía fora, por as bases que se fixeron. Entonces, se non hai que facer propósito de emenda, cambiar isto, eu xa non entendo nada. Se realmente queremos que a segunda fase sirva para algo, porque miren, desas 120 alegacións, co modelo de bases que vostedes fixeron de axudas, esas 120 alegacións, inda que resolvan agora as alegacións, aos que resolvan a favor, que está por ver cantos son, cando se lle vai pagar? Digo eu, nunca antes do mes de marzo. Nunca se lle vai pagar antes do mes de marzo porque as modificacións orzamentarias que se fixeron, ata que sexa firme o novo orzamento, non se poden aplicar. Estamos traballando co orzamento prorrogado de 2020 e o orzamento prorrogado, se non me corrixen vostedes, que entra en vigor, é o que se aprobou o 12 de maio, non as modificacións posteriores. Co cal, agora mesmo non hai partida para pagar esas axudas. É dicir, que en marzo, as alegacións que vostedes resolvan favorablemente, que veremos cantas son, será cando se paguen un ano despois de comezar a pandemia, aínda se estará rematando de pagar a primeira fase. Algo fallou. De quen é a culpa? A culpa é dos comerciantes que están desesperados. A culpa é da oposición que se fartou de avisar. A culpa é da empresa que vostedes contrataron. Non, a empresa faría o traballo que se lle encargou. Non o sei. Será responsabilidade de ustedes, digo eu, do goberno. E non será porque non dixéramos todo o que estaba mal nas bases. Desde a primeira reunión, señor alcalde, dixemos que esas bases deixan a moita xente fora. Esas bases non son xustas. Esas bases non se adecuan ás necesidades do povo. Sin embargo, no pleno, hai que ver os plenos, están aí, pódense ver os plenos en Badal, están pendurados. O voceiro, Diego, decías, non, son moi boas bases, son as nosas bases, son moi boas. Sí, palabras textuais, están no pleno de xullo. O que queira verlo pode ir ao pleno de xullo, onde te dicía, son moi boas, son as nosas bases. Porque o PP presentaba outras que eran as da Deputación, que despois puxémonos todos de acordo, e o PP retirounas e tiramos para diante. E nos advertimos naquel pleno que esas bases eran inxustas, que esas bases non eran boas. O alcalde nese mesmo pleno dixo que se contrataba unha empresa de Vigo para este tema por 17.400 euros para axilizar. Onde estivo a axilidade? A xente necesita liquidez xa, non dentro dun ano, nin dentro de dous. Falábamos en maio de poñerlle esa data a segunda fase e resulta que vai ser para maio deste ano. É dificilísimo de entender. É dificilísimo de entender. Hoxe, e ben no contido da moción, non como punto a votar, evidentemente, porque eso non ten votación, pero sí pedimos que se nos explique
como se chegou a invitar a unha empresa de Vigo para este procedimento, porque se invitou a unha empresa de Vigo, a unha de Coruña e a unha do Carballiño. 3 empresas que podía invitar vostede, invitou a esas 3. Deuselle a de Vigo por 17.400 euros para que nos puxera aquí as mesmas bases que xa levaban 2 meses publicadas en TUI. Teñen que nos explicar a onde foron eses 17.400 euros. Porque esas bases calquera podía acceder a elas desde internet, adaptalas ao Concello do Carballiño, esa estaba, gasto cero. Por que esta empresa levou 17.400 euros por facer unhas cuantas fotocopias? 30 concretamente, non máis. Teñeno que explicar. Isto é, a ver, insisto, pode haber unha razón que non la den agora e que digamos, bueno, pois vale, pois ten lógica, pero a día de hoxe eu son incapaz de vela. E moita xente coa que falei, que está pendiente desto, que está vendo como se lle denan as axudas, e sin embargo, ven, como se contratou unha empresa de Vigo por 17.400 euros, tampouco o entende. As bases que fixo esta empresa, pola que vostedes pagaron 17.400 euros, deixan fora os que non pagan o aluguer polo banco, os que non cesaron a actividade, aínda que se lle desplomaran os ingresos, aínda que deixaran de ingresar, como non puderon cesar a actividade, porque eran unha fruitería, unha tienda de alimentación, unha tenda de chucherías que se consideraba alimentación no seu momento, unha tenda, non puderon presentala. Os que pagan hipoteca no canto de aluguer. Que pasa? Que os que pagan unha hipoteca que a fin de mes o banco ven e tal, non teñen o mesmo dereito. Bueno, e despois xa no colmo dos colmos deixaron fora os que decidiron montar no seu día un negocio no Carballiño, apostaron por este pobo, investiron aquí, colleron un baixo e ocuparon e deronlle actividade, deronlle vida, algúns eran emprego, se toman un café, toman nun bar do Carballiño, se compran unha libreta, compran nunha librería do Carballiño, pero vostedes decidiron que esa xente se vive no Irixo, en San Amaro, en Maside, en Boborás, non teñen dereito a axuda. Non é así. Non é así, non. Non é así que me está dicindo. Teñen nomes, Silvia, Sandra, Marina, Elena, teñen nomes, non me diga que non, porque teñen nomes e apelidos e son xente que se quedou fora das axudas e que ya están denegando porque non teñen o domicilio fiscal no Carballiño. E que lei obliga a que un negocio teña o domicilio fiscal no Carballiño para darlle unha axuda? Que lei obliga? Vostede, Diego, foi o mismo que defendeu que a tarxeta comercio podera vir xente de Lalín. O sea, que nós podemos con impostos do Concello do Carballiño facer unha tarxeta comercio, vir un autobús de Chantada, plantarse ali e levala. Estánme dicindo que non se lle pode pagar unha subvención se teñen o domicilio fiscal fora. Queren mirar a canta xente? Ah, vale, bien, porque parece que é o que están insinuando. Non, eso puxeron vostedes ou a empresa nas bases porque quixeron. Non hai lei que obligue a eso. Puxeron nas bases porque as bases son inxustas e están mal feitas e vostedes pagaron por elas 17.400 euros. É unha xente que apostou polo Carballiño. O sea, que o que están dicindo ya esa xente é, mira, fai unha cousa, colle, vaite montar o negocio a Ourense, pero vente vivir ao Carballiño. Entón damos axuda, porque hai empresas ou persoas que viven no Carballiño e teñen os seus negocios en Ourense e deronlle 1.000 euros. Sí, hainas, están aquí, e coñezos, ademais. Ou seja, que se isto non é un dislate, se isto non é unha cousa sin sentido que hai que corrixir, pero o negocio en Ourense. O sea, colleron os seus cartos e foron invertir a Ourense. Montaron un negocio en Ourense, se toman un café, toman en Ourense, se compran material para o de oficina, comprarán en Ourense, fan vida en Ourense, veñen dormir ao Carballiño. E vostedes consideran que ese sí hai que darlle 1.000 euros. Entonces, pagan os impostos da empresa aquí, sí, pero onde están xerando riqueza? Eu non estou dicindo que esa xente non haxa que darlle, señor alcalde. O que non entendo é que non se lle dos outros. E logo onde pagan o lixo aos que vostedes non lle están dando? Onde pagan o lixo? A quen lle pagan o lixo? Pagarán o Concello do Carballiño. Non pagan impostos no Concello do Carballiño estas tendas todas. Non? É que, alcalde, se defende isto, é que xa entonces é mellor apagar e irse. Porque entonces non quere axudar o comercio do Carballiño, porque iso é o comercio do Carballiño. Están asociados moitos deles ao Centro Comercial Aberto do Carballiño. Non ao de Maside, nin ao de Irixo. E son xente que fixo a súa aposta por virse aquí. Que prefire? Ver eses locales baleiros? Que esa xente da comarca que está apostando polo Carballiño se vai a outro sitio? É o que vostede está dicindo. Non, se sodes de Irixo, de Maside, inda que veñades a invertir ao Carballiño, a gastar aquí os vosos cartos, o Concello non vos vai a axudar. Pero que barbaridade é esa? Vostede sabe que as empresas que mencionei antes que máis diñeiro e emprego xeneran no Carballiño non son do Carballiño. As empresas do polígono nas que traballa casi todo o pobo non son do Carballiño. Que se vayan logo, porque teñen o domicilio fiscal en Vigo ou no Porriño. Que se vayan. Se xeneran riqueza, se xeneran emprego, habrá que coidalas. Habrá que darlle cariño, que non podo creer o que estou escoitando, de verdade, yo digo. Meu Deus, bueno, miren, chegado a este punto, despois de explicar todo isto e de decir que de verdade, as axudas ao comercio expliquei no antes, Diego, a páxina web ainda non existe.
Todos queremos que sexa un éxito, claro, como non imos querer que sexa un éxito? Pero a día de hoxe, 28 de xaneiro, a página web non existe. E vostede dixeron que lle daban a subvención ao CCA para que fora máis rápido. Pois a este paso van a empezar a pechar negocios, esperemos que non, pero van a empezar a pechar negocios porque non merecen axuda, non acaba de arrancar a página de venda online. Non sei que de verdade que pensan que é axudar. Insisto, chegados a este punto a pregunta é moi sinxela. Imos facer unha segunda fase, xa se está presumindo e póñense titulares de 450.000 euros. Se facemos que as mesmas bases, van a levar os mismos e van quedar fora exactamente os mismos. Entón hai que modificar as bases sí ou sí, se realmente a vontade é axudar. Se realmente a vontade é axudar, se a vontade é volver a darlle aos mismos, consignen vostedes 150.000 euros que chegan e o demais, pois, xa non o poñan nos titulares porque non se vai a poder dar, inda que se quixera, se se repiten as bases. De verdade, compre algo de sentido nesto, compre algo de sensibilidade, e se se quere de verdade axudar, e como presumiu algún concelleiro en algún momento, casi en forma de exabrupto, e falándonos mal a oposición por reivindicar que isto iba mal e que non se estaba facendo ben en tempo, non se pode deixar a ninguén fora. Esa xentiña, esa nosa xentiña, como lles gusta decir a algúns, hai que levarlle o pan á boca. Non hai que levarlle o pan á boca. Hai que darlle facilidades para que o seu concello os axude. Esa é a nosa obriga de todos os que estamos aquí, porque estamos representando. E non representamos só os que pon ali eu vivo no Carballiño. Volvo yo decir, as empresas máis grandes do polígono non son do Carballiño, alcalde. E se mañá ben calquera lle di, oiga, señor alcalde, temos que buscar unha fórmula para axudar a GRI para que non se vaya do Carballiño, ou a Dizmar, ou a Sogapol. Hombre, entendo que nos poñeremos a correr. Digo eu. Entonces non me vale decir porque é unha empresiña pequena, porque é unha librería, porque é unha tenda de roupa, porque é outro tipo de negocio pequeno, que entonces xa non ten tanta importancia. Non me vale, sinceramente non me vale. Nada máis. Moitas gracias. Sofía. Ben, pois, unha vez máis, estamos e seguimos co tema das axudas porque non dan chegado e as que chegan tarde. Despois do espectáculo bochornoso que levan dando vostedes pleno tras pleno, pois, repito, aquí estamos unha vez máis no 2021 reclamando axilidade para axudar o tecido do Carballiño. É triste, agardábamos que non fora así, pero todo confirma que a xestión destas axudas foi desastrosa e sigue sendo, e estamos aquí para pedir que esa segunda fase non sexa igual de desastrosa, non? Dos 360.000 euros, como se decía antes, adxudicáronse 142.000, é dicir, cobraron de 291 solicitantes, cobraron 170, porque 120 por ahora están fora. Penso que non sería porque a oposición non lles advertira durante todo este tempo que se estaban equivocando. Eu penso que yo repetimos por activa e por pasiva que aquel non era o camiño que había que seguir. Bueno, vostedes, na súa maioría absoluta, non escoitan nada, porque penso que a oposición do Carballiño toda é construtiva e propositiva. Bueno, pois este cúmulo de despropósitos comezou en maio de 2020. Estamos en xaneiro de 2021. Como é posible que dende que se aprobaron as bases en maio, dende que se aprobou a modificación de crédito, que xa ese 12 de maio ustedes podían ter feito as bases con persoal do noso concello, unhas bases sinxelas, na que se axudara a todos os sectores. Pois non foi así. Aprobouse a modificación, no pleno de xuño reclamouse a axilidade, no pleno de xullo o BNG levou unha moción por urxencia, Espazo Común, o Partido Popular, todos, por activa e por pasiva, pedíamos axilidade. Pedíamos que axudáramos a todos os afectados porque o estaban pasando moi mal e agora están pasando moito peor. O pleno de xullo, aquelo foi un esperpento. Trouxeron unhas bases a pleno que aquelo era un escándalo.
retiráronas. Xa se sabía que no 2021 todavía íbamos a estar como estamos. Pero claro, isto contado así parece, bueno, un trámite burocrático, pero é que os hostaleiros, os comerciantes, lévano e sígueno pasando moi mal. Teñen os mesmos gastos e non teñen ingresos. Como é posible que o Concello do Carballiño non fora quen de aportar unha mínima axuda a todos eles? Padeceron a primeira ola, padeceron a segunda ola, estamos na terceira, e o Concello do Carballiño solo foi quen de atender a 170 afectados. E xa non vou a falar, porque sigo agardando que mo expliquen, as familias do Carballiño, 120.000 euros que se aprobaron na primeira fase, e vostedes nin as bases sacaron, porque unha vez máis están mentindo. Vostedes afirmaron en pleno que esas bases estaban feitas e publicadas e non é certo. Eu estou agardando que me digan onde están publicadas. Entón, se para vostedes a axuda do Carballiño, do Concello do Carballiño, os sectores económicos afectados están afectados de 140.000 euros, pois penso que están moi errados. Continúan moi errados, porque miren, os hosteleiros, os comerciantes, as pequenas empresas, todos, penso que xa non teñen nada que xustificar, porque é evidente que están pechados, é evidente que están pechados, é evidente que están a medio gas, fan o que poden, pero todos temos que estar pechados, temos que non podemos consumir, non podemos salir, porque o risco da nosa saúde está aí. Entón, que van a facer? Que poden facer eles? Mais que pedir axilidade a administración máis cercana que é o Concello. Eu penso que non é xusta a actitude que están tendo vostedes. A min prodúceme tristeza escoitar, por exemplo, o señor alcalde decir nos medios de comunicación e presumir de que, bueno, a segunda fase vai vir pa primavera. Señor alcalde, vostede sabe cantas persoas poden quedar polo camiño daqui a marzo? Alguén se plantexou que tendo o teu negocio pechado cunha serie de gastos fixos, non vas poder aturar indefinidamente? Porque non nos olvidemos que vamos a por un ano de pandemia, levamos agora 10 meses. 10 meses de pandemia, que teñen que estar tirando dos seus aforros, das axudas que poidan conseguir. É evidente que as axudas están chegando tarde, e non será porque non pediramos pois axilidade. Entón, non cumplen nada do que din, señores do equipo do goberno. Quedamos en que aquela primeira fase e segunda fase era para o 2020, a primeira e a segunda. Estamos no 2021 e ni la primeira ni la segunda, salvo esas 170 persoas que polo menos tiveron pois esa pequena axuda. Penso que a xestión dá moito de si, Entón, eu penso que hoxe teñen a oportunidade de explicarlle, pero claramente, non con enredos, ás veciñas e veciños do Carballiño que está pasando, porque eles non o entenden, ou igual que nós non o entendemos, porque a oposición vémolo claro cal é o camiño a seguir, e vémolo claro que medidas se teñen que adoptar. Pero claro, vostedes poderían ter algunha dúbida, porque isto é algo sen precedentes. En moitos plenos, en moitos medios de comunicación, dixeron que recurriran á empresa privada, neste caso, a empresa que contrataron, que levamos preguntando pleno tras pleno para que se contratou, que fixo esa empresa. Nunca falaron claramente, nunca. A transparencia non é o seu. Para ter información neste Concello hai que contratar, un detective pouco. Entón, para que contrataron esa empresa?
Porque vostedes decían para axilizar, que era experta, que era... Bueno, si fose así, pois non íbamos a estar criticando que se pagaran esos 17.400 euros que se lle pagaron a unha empresa que fixo as mismas bases pa Tui, que po Carballiño, que pa Redondela, que pa non sei donde máis, porque entendo que non as fotocopiaron, pero bueno, eu agradecería que non lo explicaran, porque se foi así que esa empresa non estudou as necesidades do Carballiño, vostedes non lle transmitiron, é máis grave todavía, é que, a ver, non hai por onde coller nada. Como é posible que se contrate unha empresa, se pague, para que isto sexa máis desastroso todavía, que o plantexamento inicial, que eran axudas directas, rápidas, áxiles, e esa pequena axuda? Sigo dicindo, expliquen vostedes por que non axilizaron os procedementos. Non se entende, é incomprensible. E, bueno, claro, é que deste xeito o único que están facendo é xerando falsas expectativas e engañando as veciñas e veciños, porque, sí, estamos aquí, vamos a axudar, pero a xente, os máis afectados, o que ve é que eso é todo literatura. As axudas reales non chegan a todos. Que do que se trata? Que ninguén quede fora, porque todos o necesitan. Entón, levamos pedindo a segunda fase e as bases modificadas para a segunda fase moito tempo. Eu espero que agora, no seu turno, digan que as bases xa están feitas e a segunda fase sale mañá. Xa sei que non vai a ser así, pero debería. Tiñalles que caer a cara de vergonza se non é así. Se non é así, eu penso que, bueno, é moi grave. Entón, neste primeiro turno, nada máis, vou a esperar a que explicacións van a dar vostedes de todo isto que está pasando e de todo isto que está a suceder, e agardo que sexan claros, por favor, porque tanto a veciñanza como a oposición pedimos claridade, sexan claros. Moitas grazas, nada máis. Gracias, Sofía. Ten a palabra Ricardo. Sí, bueno, en primeiro lugar, estou vendo unha actitud por parte do grupo de goberno que realmente me sorprende. Penso que no último pleno ou no anterior, Diego reconocíanos aquí que as bases tiñan defectos e que se solucionarían. Penso que eso foi así. Outra vez. O equipo de goberno xa nunca, e agora Ricardo mal. Sí, me olles agora? E agora sí. Vamos allá. Bueno, o que estaba dicindo é que me sorprende a actitud, ou polo menos o que estou entendendo agora do grupo de goberno, porque recordo que no pleno anterior ou no anterior, Diego decía que as bases efectivamente tiñan defectos e que se trataría de modificalas. Penso que eso é así, non? Sin embargo, penso que de verdad non vos dades conta dos problemas que teñen as bases. Tendes que reconocer que o que vos dixemos todos os grupos da oposición naquele pleno de xullo pasou. Dixemos, isto non pode estar resolto antes de fin de ano. Non está resolto antes de fin de ano, estamos pendientes das alegacións todavía. Era imposible, e dixémoslo. Cambiar as bases que desta maneira é imposible. E que resultou? Pois que era imposible. Dixémosvos que con esas bases non se chegaba a toda a xente, non se chegou a toda a xente. Non fai falta que nos digamos agora é por isto, é por aquilo. Vos presupuestastes 360.000 euros e pagastes 140.000. Entón, as vosas previsións claramente non eran as correctas. Estábamos dicindo, Adolfo, quedan 120 alegacións. Non, quedan 120 fora. Eu non sei as alegacións que se presentaron, non sei se se presentou unha, dúas ou 120. Ora, dudo moito de que se vayan a admitir as 120, non? Pareceme bastante extraño. En canto ás bases, recordade, retirástelas aquí porque as trouxestes a pleno. E digvos isto porque realmente sí me molestou. Traédelas a pleno para facer política, sabendo que se as traedes a pleno teñen que salir publicadas a aprobación inicial 30 días hábiles, que se transforman en 40 ou 45 días naturais, e gracias a que desde a oposición vos dixemos non fagades isto, aprobádelas en comisión de goberno, que, por certo, aproveitastes para modificar a fecha de terminación porque non chegábades,
Sacástelas de aquí, aprobástelas en Comisión de Goberno e, polo menos, conseguimos chegar a ter pagados eses 142.000 euros o 29 de decembro. Porque, senón, non estaría pagado ningún peso. Se vos deixamos facer o que queríades, ningún peso. En canto ao contido das bases, tamén vos lo dixemos. Fixestes caso? Ningún. O que me molesta é que realmente, desde a oposición, estamos tratando de colaborar con vos. Darvos conta que o 11% das cantidades pagadas foi destinada a unha empresa. O 11% do que pagaste durante o ano 2020 pagouselle a unha empresa para que fixera estas bases. Isto é unha irresponsabilidade, pero manifiesta. Estábamos dicindo o tema do que ten domicilio fiscal fora do Carballiño. As bases que vos fixestes permiten que unha persona que vive en Ourense e teña un negocio en Ourense este empadronada en Ourense, solo con que teña domicilio fiscal en Carballiño, cobre. Isto é unha barbaridade ou non é unha barbaridade? En cambio, porque non hai que confundir o domicilio fiscal co empadronamento. Unha persona pode estar empadronada onde lle dé a gana ou donde viva, e o domicilio fiscal pode estar no outro lado. Ben, entonces, se vos mirades as bases falaban de domicilio fiscal e centro de actividade, que é realmente o que se estaba tratando de protexer. Cal é o requisito que vos pedistes? O requisito que vos pedistes é o domicilio fiscal. Bueno, pois fixastelo mal. Creo que tendes que ser conscientes destas cousas. Sobre todo para que non se volvan repetir. Falaba Sofía da xestión destas axudas, non? Entendo sempre que se refiere á xestión política. Porque está aquí o secretario, pero quero felicitar ao secretario e ao interventor. Porque eu, nin nas miñas millores previsións, pensaba que antes do 29 de diciembre iban a estar pagadas. Porque tuveron que tramitar, xunto con dúas persoas, que ademais non son especialistas no tema, un total de 290 solicitudes de axuda. 290, que non é unha broma. Con dúas persoas. Aplicaron as bases que non entendían ningunha das xestorías deste pueblo. As xestorías deste pueblo están, por desgracia, este ano moi acostumbradas a solicitar axudas. Solicitaron axudas á Diputación e levaba esta documentación. Axudas á Xunta e levaba esta documentación. E as axudas que pediron ao Concello de Carballiño levaban esta documentación. E isto tramitado cunha escasez de medios, porque non se dotou de máis medios, nin nada por estilo. Entón, quero deixar claro que, desde o noso punto de vista, a xestión destas axudas foi espectacular. Digo así, tanto por parte de intervención como de secretaría, como das dúas persoas que as levaban. O que está mal son as bases. O que está mal é o traballo que fixestes vos. Vádelo repetir? Pois vos veredes. Pero vamos, con isto non se chega a nada. Pensade que se aprobou en maio a modificación presupuestaria. Ao día seguinte podían estar feitas as bases. Acórdome que dixestes, nunha semana nos reunimos e tal. Cando saliron? Pois saliron despois do pleno do mes de xullo, non? Fixos o pleno do mes de xullo, retirástelas, levástelas á Comisión de Goberno, como vos decíamos, e sacástelas ao día seguinte. Fixenvos as contas naquele momento. Era imposible. Imposible. E que pasou? Que era imposible. Acórdome ao alcalde dicindo, bueno, procuraremos apurar. Como vas a apurar os plazos que lle estás dando a xente? Entonces, a mí o que me gustaría é que aprendera desde eso e optardes por outro modelo, o modelo que vos propuñamos xa no mes de xullo, que é o modelo da Diputación. Por qué? Porque é moito máis sinxelo para vos. Non tendes que gastar 17.400 euros en solicitar axudas, non tendes que dispor dunha gran parte dos recursos administrativos do Concello para tramitalas. E despois que pasa? Que se pagan en 15 días. Eu recordo que o día que estábamos con modificación presupuestaria estábanse empezando a pagar as axudas da Diputación aos autónomos do Carballiño. As axudas a autónomos e a hostelería, en 3 líneas, que saliron por valor de 80 millóns de euros, que non estamos falando dos 142.000 do Carballiño, que sacou a Xunta, saliron en decembro e pagaronse en decembro. E as do Carballiño, pois xa ves, aí están. Tendemos que dar conta que se queredes que isto sea áxil, isto valga para algo, as bases non teñen que cambiar, non é modificalas. Non é modificalas, é cambialas de arriba a baixo. É optar por outro modelo que é o modelo que vos propoñemos en xullo. Porque non tendes
capacidade administrativa para facer o que vos pretendíades con isto. Podemos coller despois e mirar as 4 liñas de axudas que decíades, unha a alquileres, outra a gastos de gestión, outra a informática e outra a gastos sanitarios. Vos sabedes de verdad canto se pagou por cada unha desas líneas? Porque non teño dato, pero probablemente o 90 ou 90 tantos por cento sean gastos de alquiler. Exclusivamente. O sea, que era mentira todo aquilo que vos pretendíades facer tamén. Aquilo non vale para nada. Vos tendes que dar o diñeiro a quen o necesita, que é o que tuvo pechado, o que reduciu os seus ingresos de forma significativa, que é relativamente sencillo ademais de facer, porque están xa nas mutuas, e darlle os cartos e que destiñen aquela necesidade que teñen de forma urxente e que les conocen e vos non. Esa é a forma razoable de actuar ante unha pandemia como esta, e non facer unhas liñas de axudas que realmente chegan, pois non sei, desde logo, non ao que vos pretendíades. En canto a rapidez, a axilidade, tendes que reconocelo, é un auténtico desastre. Fixestes unhas bases para que non estuveran pagadas en 6 meses. E volvo a repetir, gracias a que contamos no Concello do Carballiño, contamos cunha secretaría e cunha intervención. Isto quero deixalo moi claro, porque estou, de verdad, realmente farto de ir pola calle que me digan que o interventor é desta maneira, é moi estricto, o secretario é moi estricto. Non. O secretario e o interventor cumplen a lei, e cumplen a lei que fixestes vos. E cumplen estritamente como é a súa obligación. Non poden facer unha cousa distinta das bases. E como sei que eses comentarios non veñen porque sí, senón que salen aquí desde o Concello, quero deixar moi claro. A culpa tendrá vos, o grupo de goberno do Carballiño, que fustes avisados por todos os grupos da oposición, e fustes avisados, dixémosvos, isto non o fagades así, e que fixéstelo porque quixestes. E volvo a repetir, despois de avisarvos, vos seguistes empecinados no mismo. Que é o que pretendíades? Gastar solamente 140.000 euros. De verdad pretendíades solamente eso? Porque presupuestastes 360.000. Esas eran as vosas previsións. Ben, na primeira intervención nada máis. Gracias, Ricardo. Diego. Ben, bueno, nós vamos responder a todas as cuestións que nos están plantexando, tamén as da moción. Vamos comezar. Respecto ao tema da empresa, efectivamente se contratou unha empresa externa, igual que fixeron moitísimos concellos en Galicia, ante a dificultade que tiña o concello por falta de personal, e ademais que neste período tamén se viu agravado. Pero tamén pola dificultade que supoñían moitas cuestións, como podían ser a complexidade para a elaboración dunhas bases en colaboración cos servicios municipais, que ademais tiñan unha dificultade enorme para xustificar o ámbito competencial. De feito, moitos concellos non diron salvado este punto. A creación dunha oficina COVID para asesoramento a empresas, cidadáns e traballadores do concello naquelas dúbidas ou necesidades que foron xurdindo, ou a elaboración tamén en conxunto do CCA, como falamos antes, do exitoso bono comercio, que, por certo, son concellos contados os que levaron unha iniciativa destas características. Ademais, tamén temos que agradecer a súa disponibilidade para seguir traballando sen costa alguna posta en marcha de próximas campañas, o que tamén fala da profesionalidade e a implicación desta empresa co seu traballo co Carballiño. En canto ás causas de rexeitamento das axudas, vamos a falar de cada un delas. Foron tres motivos. Era que non tiñan o domicilio fiscal no Carballiño. Hai que ter en conta que o domicilio fiscal é onde as empresas autónomas declaran IRPF e IVA. Tamén pode repercutir na participación dos tributos do Estado, que isto supón unha gran parte dos ingresos dun concello, pero que, ademais, entendemos, a igual que intervención, que este criterio podía ser o máis sinxelo, non? Unha alternativa a este criterio podría ser o de empadronamento, que antes Adolfo dicía que se unha persona estaba censada fora non podía cobrar as axudas, pode estar censada fora e ter o domicilio fiscal no Carballiño. Sí, pero entendeus o que quería. Sí, bueno. Quere dicir que podría dar lugar esta parte a que veciños do Carballiño que teñan negocios fora podan optar, e que deixaría a parte a moita máis xente fora con negocios dentro do Carballiño que o domicilio fiscal. O que ten o domicilio fiscal fora do Carballiño, seguro que está censado fora, pero obviamente son máis os que están censados fora e teñen o domicilio fiscal no Carballiño. Outra posibilidade sería ter un local no Carballiño, co cal quedarían fora moitísimos autónomos comerciais, pulpeiros, ou polo menos esa é a miña opinión. E outro motivo de exclusión foi non estar ao corrente
O segundo, non estar ao corrente cos deberes tributarios que a Facenda local, algo que non ten discusión porque así está recollido na lei. E o terceiro motivo foi a falta de documentación para continuar coa tramitación do expediente que xa era tarefa do solicitante. Dicir que logo de 57 alegacións presentadas a resolución de denegación xa se estimaron polo de agora 26, polo que o cómputo agora mesmo é de 200 axudas concedidas sobre 294 solicitadas. Perdón, Diego, que me perdín. Cantas alegacións dis que están estimadas? Por agora 26. Das últimas denegadas totalmente. Vamos a ver, das 57 alegacións que se presentaron a resolución de denegación. Sí, hai 26 alegacións estimadas de 57 presentadas. Exacto. Bueno, eso ainda non está nos decretos, lóxicamente. Vale, entón, o cómputo que agora mesmo estamos a falar son de 200 axudas concedidas sobre 294 solicitadas, agora mesmo. Sí. A nosa verdade é que nos hubiera gustado que fora do 100%, hai que dicilo, e esa era a nosa idea, pero tamén somos conscientes que nestes procesos, pois, obviamente, nunca é así. Estamos falando que case un 70% das axudas solicitadas foron concedidas. E aquí tamén quero agradecer a entrega das empregadas municipais que traballaron a reo, empregadas e empregados, implicáronse e deron un trato exquisito a toda a xente que veu asesorarse e que ademais así non lo transmitiron. Despois, para rematar con respecto ao punto de que o Goberno se comprometa a elaboración urxente dunhas bases, pois aquí temos que dicir tamén que nós estamos a traballar nas novas bases, como dixemos, que trataremos de corrixir os defectos que se foron dando, que a pesar de que hai cousas que poden parecer obvias, chocan frontalmente ca lei, e tamén dicir que obviamente seguimos abertos a calquer proposta da oposición neste eido para que poda melloralas, pero tamén que respecto ao que dicía Ricardo co tema das bases da Diputación, dicir que dende o primeiro momento nós propuxémolas e dende a intervención, igual que pasou con moitísimos concellos, dixeron que non era posible leválas a cabo, executalas aquí, que non arbían, e iso pasou en moitísimos concellos, e xa lle digo, porque todos os ligaron ao gasto, este non foi o caso. Entón, xa digo, nós traballamos con humildade, traballamos para intentar chegar o antes posible, a dificultade está aí, hai moitos concellos tamén que ainda non diron as axudas, outros que non puderon, como dixen ao principio, nin chegar a plantexalas, pero dende logo nós recoñecemos que as bases hai que melloralas e nós seguimos traballando a reo, pero como dixen, somos conscientes de que hai cousas que parezan obvias, pero non o son e teñen unha dificultade para poder facer unha redacción que se acolla a legalidade. Nesta primeira intervención, nada máis. Gracias, alcalde. Ben, é increíble que teñamos que discutir se imos axudar ou non. O sea, isto non debería estar chegando aquí, ni moito menos. O 12 de maio tomamos un acordo no que se poñían en riba da mesa nunha primeira fase 360.000 euros para axudar ao comercio local, comercio, hostalería, autónomos. Non había que discutir nada máis, había que buscar a maneira de que eses 360.000 euros chegaran á rúa. E agora os están presumindo aquí vostedes de que, bueno, aceptarnos case o 70% das solicitudes feitas. Que pasa? Hai algunha solicitude que non sexa dun negocio do Carballiño? Todos son negocios do Carballiño, entendo eu. Sí, non? Bueno, mire, chegamos ao punto de que houve xente que tuvo que recurrir á valedora do pobo porque se sentía maltratada por este concello. É algo inaudito que unha persoa que ten un negocio no Carballiño, ao que en teoría estamos presumindo de que queremos axudar, pois teña que, para defender os seus dereitos, que la considera vulnerados, ir á valedora do pobo. É algo inaudito, absolutamente increíble. Miren, cuestión de como se desenvolveu isto, non me vou repetir. Anunciamos, avisámoslo por activa e por pasiva, todas as eivas que tiñan as bases. Miren, o 3 de xuño, Espazo Común decía: as axudas a comercios, PMs e autónomos presentadas polo Goberno do Carballiño semellan pensadas para non darse. Explicábamos os porqués. Isto é do 3 de xuño. O 3 de xuño. Vostedes publicaron as bases o 25 de agosto. Tuveron 2 meses para velas, 2 meses e pico para velas, para dar unha volta, para analizar o que nós lle viñamos dicindo dende atrás que eran erros, que iban deixar a xente fora. Non poden xustificar que non sabían, que, bueno, ahora hai que cambiar, pero habrá que recoñecer o que se fixo mal para solucionalo. Non vale decir, bueno, sí, as bases son mellorables. Non, as bases son un desastre.
En canto a prazos, como ben explicou Ricardo, en canto a xente que deixan fora, en canto a pagar 17.400 euros para facer isto. Miren, eu únome tamén o que dixo o voceiro do PP, e quero manter a marxe de todo este desastre, tanto o interventor como o secretario, que creo que, efectivamente, fixeron o que tiñan que facer, interpretar as bases que vostedes aprobaron en Xunta de Goberno Local. E, por suposto, a Miriam e Susana, as dúas rapazas que se comeron un montón de marróns de xente enfadada de asesorías chamando de tal, porque me consta que, claro, foron o espello de todas as queixas, onde a xente foise mirar para retratar o seu malestar. Mentres tanto, o Goberno, como sempre, a culpa é de Petitín, a culpa é de Pedrín, a culpa é de Antonín, a culpa é de Rita la Cantaora. A realidade é que aquí non hai nunca unha asunción de responsabilidades que permita mellorar, e iso está sendo un lastre para o Concello do Carballiño. Miren, con respecto á empresa, vale, non dubido, di Diego, a empresa é moi profesional, non dubido da profesionalidade da empresa, por suposto, non, só faltaría, pero o que está claro é que o que veu a facer aquí saiu mal. O que está claro é que a empresa supostamente contratada para elaborar as bases e levar adiante o desenvolvemento deste expediente ata o final del, non se fixo tal cousa. O que é certo é que a empresa o que fixo a vostedes, non sei se vostedes eran conscientes ou non sei se os enganou ou non sei se se deixaron enganar ou non, pero a empresa colocoulles as mesmas bases que se publicaran 2 meses antes en TUI por 17.400 euros. Eso merece unha explicación. Eran as mellores bases do mundo as de TUI e entonces a empresa tiña registrados os dereitos e non había máis remedio? Non, non é verdade. As bases eran moi malas e perfectamente se podían ter descargado de internet e se podían ter adaptado ao Carballiño sin pagar un peso. Aquí están as bases, TUI o Carballiño, TUI o Carballiño. Podes ver calquera porque están colgadas, unhas e outras. Son fotocopias e pagamos 17.400 euros. Pero miren, no prego de cláusulas pola que se contrata esta empresa, que se dixen antes, non sei por que se vai dar alá, invítase a unha do Carballiño, será que no Carballiño non hai máis asesorías, empresas capacitadas para facer isto, non se podían invitar a 3 do Carballiño, hubo que invitar unha de Coruña, unha de Vigo e unha do Carballiño. Deuse ya de Vigo. E, entre as cláusulas, di, vou non ler en castelán porque en castelán está, non sei por que siga habendo tanta documentación en castelán no Concello, pero bueno. El contratista está obligado a cumplir el contrato dentro del plazo total fijado para la realización del mismo, siendo el plazo de ejecución de 3 meses a partir de la fecha que se indique en el documento de formalización del contrato. O contrato foi formalizado o 1 de xullo. A empresa tiña que ter rematado este procedimento entre xullo, agosto e setembro. O procedimento está sin rematar. Vennos de dicir vostede que ainda están algunhas alegacións pendentes de resolver, que resolveron outras, o procedimento está sen rematar. A empresa xa cobrou. A empresa cobrou 17.424 euros. Aquí está a factura, a empresa xa cobrou. Que queren que lles diga? Se non poden explicar, digan, pois non temos explicación. Vale, pois quedámonos con eso. Bueno, miren, a realidade é que o 25 de agosto, cando vostedes as publican, xa había dúcias de bases refrendadas por servizos técnicos, por servizos xurídicos, as da Deputación, dixémolo nós, eu neste caso non teño reparo ningún en volvelo a decir, as da Deputación son unhas bases sinxelas, son sinxelas, e déronse, e non sei, chegou a haber un informe da Abogacía de Estado pedido polo seu secretario provincial que lle decía que estaban ben, que efectivamente se podían levar adiante. Non sei se ao final o señor Villarino foi ao xulgado ou non, pero a día de hoxe, os que cobramos como autónomos esa subvención da Deputación, ninguén nos dixo nada máis. Cobrámola en xuño. E realmente, as do Carballiño, pois xa estamos vendo como están. Miren, con respecto á historia do domicilio fiscal, é un debate surrealista, porque non vexo onde está o problema para poñer domicilio fiscal ou centro de actividade. E abarcamos as dúas cousas. Non sei onde está o problema, non sei que os limita para poñer que teñan o do seu domicilio fiscal no Carballiño ou o seu centro de actividade no Carballiño, co cal estaba salvado. Miren, deixaron fora por este concepto a 19 persoas. 19 empresarios, pequenos comerciantes que son, insisto, non son Amancio Ortega, nin son tal que teña aquí unha tiendiña, non. Son de Maside, do Irixo, do San Amaro, xente que apostou, de Boborás, que apostou por vir montar o seu negocio a Carballiño e gastouse aquí a súa pasta, gastouse aquí os seus cartos, os seus aforros e fixo a súa aposta por este pobo. E agora ten que escoitar que o Concello polo que apostou lle di, non, vostede non ten dereito porque non paga aquí os impostos. Bueno, insisto, pagará uns sí e outros non. Con respecto de non estar ao corrente dos deberes tributarios, estou de acordo, non se poden pagar as subvencións se non se está ao corrente dos deberes tributarios. Non creo que fora necesario publicalo, como se fixo,
non creo que fora necesario publicalo, podíase poñer unha clave, podíase poñer un tal, porque hubo moita xente molesta, porque podolles contar casos de xente que o único que debía era o último recibo do lixo que vencera 15 días antes, porque pensaron, porque se anunciou de alguna forma, pensaron que había todo o ano para pagalo, e por ter unha débeda de 34 euros por unha confusión, aparecen nun listado como debedores. Miren que gratificante. Non vexo a necesidade aínda, e eu creo que é algo que se debe corrixir, as publicacións que se fan. A primeiro decreto non se publicou, o segundo publicouse cando pediron os interesados, e o terceiro publicouse con exceso de datos. Aquí o que non temos nunca é termo medio. E Diego, pedín rigor. Non diga que se deron 200.000 euros porque haxe 200 axudas concedidas, porque vostede sabe que hai moitas que non chegan aos 1.000 euros. Entonces, se temos que 170 axudas que estaban concedidas, que é os datos que nós temos, os outros tenos vostede, pero ainda non son de uso, digamos, da oposición. Entonces, se había 170 concedidas e había 142.000 euros, extrapolando 26 máis, pois poderán ser ao mellor, non sei, 170, 175.000 euros, se vostede quere, non pode chegar alá, que xa serían 33.000, o sea que 168.000 euros como máximo, 168.000 euros como máximo. Entón, non diga 200, vale? Insisto, hai que ser rigurosos e non tentar decirle á xente o que non é certo. Quédome cunha frase que me tranquiliza e me preocupa ao mesmo tempo, non sei como tomarme, que estamos traballando nunhas novas bases. En primeiro lugar, espero que traballen mellor e que custen menos a este Concello que as anteriores, que se sean unhas bases que de verdade non deixen a ninguén fora. Eu, de verdade, humildemente ofrezo o pouco que poidamos aportar, se nos pasan cando teñan ese modelo de bases, para velas antes, pero que sexa xa, porque claro, se vamos a unhos prazos semellantes aos anteriores, vostedes publicaron as bases en agosto, a xente, algúns cobraron en decembro e outras ainda non cobraron, extrapolen esa segunda fase se publican en marzo. Vai haber outra vez xente que non cobre ata setembro ou outubro esa segunda fase, que a idea cando se aprobou era que entrara no ano 2020. A idea era que entrara a finais do 2020, así que miren como estamos. Entonces, de verdade, lles prego nesto seriedade, responsabilidade, déxense de soberbias, déxense de contestacións, que a oposición non fai outra cousa que intentar que as cousas melloren. Pois, lóxicamente, cando vemos algo que está mal, temos que denunciar, temos que decir, temos que fiscalizar o seu traballo, que é o que nos toca. Pero non vale de nada ir a Badalnovas correndo a darnos unha contestación de chulería de feira e despois non solucionar o problema. A miña contestación non me arregla nada. E os veciños moito menos. E os comerciantes moitísimo menos. Entonces, insisto, por favor, que esas bases sexan de verdade para todos, que sexan rápidas, e se queren a nosa axuda, aquí estamos, de verdade nos ofrecemos para colaborar, porque, dende logo, non podemos repetir este desastre. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Rodolfo. Sofía. Ben, sí. Bueno, quero aclarar que, por suposto, sempre me estou a referir á xestión política e o equipo de goberno, nunca os departamentos técnicos, porque non teño máis que darlle as grazas polo seu traballo, evidentemente. Bueno, eu, despois de escoitar o portavoz do grupo de goberno, todavía estou máis preocupada, evidentemente, porque di vostede que están traballando, que tratarán de corrixir, entón, esas frases estamos fartas e fartos de escoitalas. Cada vez que vostedes teñen algo que explicar ou teñen algo que aclarar, falan de humildade, falan de estamos traballando, nos poñemos toda a nosa boa intención. Eu non o dubido, por suposto que non. Vostede o di, eu creolle. Os veciños e as veciñas penso que xa dubidan bastante. Pero, onde está o resultado? Teñen que cambiar. Vostedes teñen que cambiar as súas políticas, a súa xestión, a súa forma de facer as cousas. E mire, só son declaracións de intencións, porque que levan traballando 10 meses para obter este resultado, que é desastroso, porque o estamos vendo. Falta de transparencia total e absoluta, porque as explicacións que dou siguen, bueno, sendo xenéricas e di vostede que necesitaban a empresa. Podo
podo estar de acordo con vostede que non fosen capaces de xestionar isto. A empresa de Tui ou de Vigo, as mesmas bases de Tui. Donde están as empresas do Carballiño? Donde está esa vontade, esa intención de que quede todo no Carballiño? Da promoción das nosas empresas. Den exemplo, digo eu. Estou farta de escoitalos, non só o bloque, senón as veciñas, os veciños e todos os sectores afectados, públicamente. Sí, recoñecemos que hai erros, sí, recoñecemos que temos que mellorar, sí, teñen razón, lo intentaremos. Vostedes que están vacilando a todo Cristo, porque a día de hoxe que non este a segunda fase posta en marcha, que non este as bases xa modificadas, aprobadas e feito todo, eso que quere decir? Que máis tempo precisan vostedes? Que pechen a metade dos negocios? Non sei a que están esperando, porque eu non sei a que están esperando. E os afectados menos, porque están afogados. Vayan vostedes agora a preguntarle a todos os que volven a estar pechados, a todos os que non poden pagar os impostos, porque estamos nun mes que cuidadito, cuidadito. E ustedes siguen meditando en la poltrona. Home, pois vamos, para felicitalos, Eu penso que o mellor que poden facer é o salir do salón de plenos, apagar a luz, marchar pa casa e hasta el 2023. Porque é vergonzoso. Isto, de verdad, a veciñanza que lle deu esa maioría absoluta, os que están padecendo todo isto, non merecen a súa actitude. Non a merecen, non merecen este desgoberno. Como é posible que despois de 10 meses vostedes sigan estudando? Eu penso que son moi malos estudiantes, porque ademais vostedes o levan recoñecido desde fai moitísimo tempo. Isto comenzou en marzo, e andan peregrinando por todos os medios de comunicación, xerando falsas expectativas, porque a hora da verdade, onde están as axudas? Onde están? Repito, 170 persoas, e se llena la boca o portavoz do grupo de goberno, no, son 200. Hombre, non vou ser eu, non vai ser o bloque quen defenda a xestión da Diputación, pero bueno, chegaron ás 500, rapidito, rapidito, polo menos algo estaba ben feito, e ustedes 10 meses máis tarde siguen nas mesmas. É unha vergonza que hoxe non trouxeran a pleno as bases modificadas e como son precisos os orzamentos do 2021, que estuveran listos. No, na primavera, na primavera do 2030 van a estar, e agora seguirán recorrendo os medios de comunicación dicindo que, bueno, isto en 15 días está todo listo, porque xa o fixeron unha vez, e seguro que o van a repetir agora, pero os 15 días van ser moitos máis 15 días, van a ser moitos máis 15 días, e nese tempo os comerciantes, os hosteleiros, seguen sin ter ingresos, seguen pagando impostos, teñen que vivir, porque se non traballan, se non teñen ingresos, de que viven? Porque xa non é só manter os gastos fixos que teñen dos seus negocios, non viven. Pois axudas ás familias haille poucas, porque chimparon os 120.000 euros da primeira fase e non sei, deben ir pa obras, que é o momento de facer obras, porque vamos ir todos á piscina municipal tomar o sol no verán, o mellor mortos de fame, pero na piscina municipal vamos ir tomar o sol. Eu non me quero cabrear, porque non gañamos nada, pero é indignante, disculpade o tono, porque que despois de 10 meses isto é insoportable. Por certo, para subir o IBI anduveron rápidos, eso hai que decilo, montaron a burra de que se subía el IBI e non houbo que nos baixara, entón as axudas non se lle dan, pero os impostos súbenselle. Pouco máis que decir, porque creo que xa está todo dito, e máis que dito, é repetido hasta aburrir. Entón,
o BNG vai estar aí sempre como estuvo dende o principio para colaborar, para aportar e para ser construtivo e propositivo. E saben cal é a nosa proposta? Xa non hai que agardar máis, que as axudas sean directas para todos os afectados e inmediatamente, non nin pa primavera do Corte Inglés, nin po Nadal, nin para nada, xa, axudas directas para todos e que non quede ninguén fora. Nada máis, moitas grazas. Grazas, Ricardo. Sí, Pídolle... brevedad. Vou tratar de ser... Achega o micro. Digo, porque despois... Vou tratar de ser o máis breve posible e o máis... Ben, despois... Y enciéndelo también, Ricardo. Está encendido, me parece, sí. En canto que estaba dicindo o portavoz do grupo de goberno. De verdad que eu paso medo con vos, De verdad que paso medo, porque despois de todo o que dixemos e de ver o resultado da vosa xestión, que sigades todavía con estas. Falabas do asunto competencial. O PSOE de Ourense é a única forza política de España que sigue con ese tema. Os únicos. Adolfo, decías que non sabes se foi ao xulgado ou non foi ao xulgado. Estálle chegando a todos os afectados unha notificación por si queren personarse no proceso. Non a recibín, pero recibirei na LOU. Fala coa xestoría, pero vamos, estaban as enviando. Non recordo, 20.000. O sea, unha tolada. Pero bueno, cada un fai o que quere. De verdad que paso medo con vos, porque se sodes capaces de facer eso, pois mira, dixestes tamén, si te entendín ben, que propuxestes aos servicios de intervención e Secretaría do Concello de Carballiño que sacaran as bases como as de Diputación. Foi así. Nos presentamos as da Diputación para que valoraran. Para que valoraran. E que vos dixeron que non. Perfecto. Dixéramos que non tamén, como é a súa obligación, e volvo a repetir, é a súa obligación decir que non, a modificación presupuestaria, porque incumplíamos a regla de gasto. E xa vos dixemos aquí, incumplimos a regla de gasto. É que vos sodes o grupo de goberno, non estades aquí para decir, oi, vamos a cumplir. Para iso están eles. Sí, echa así. O mínimo pasaba co remanente. Utilizamos o remanente. Podíamos utilizar o remanente? Non. E que pasou despois? En 2 meses, que o goberno dixo, pódense utilizar os remanentes. E eso sabíamoslo todos. É unha situación de urxencia. Mira, hai un principio xurídico que di, mira, que sea a necesidade a primeira lei. E isto foi así toda a vida. Que facemos algo mal, perfecto, facémolo mal. Xa se virá e se solucionará. Paco, é así, non te rías. Non te rías. Vamos a ver, cando aprobamos a modificación presupuestaria, o informe de intervención da Secretaría, que decía? Que decía? Que había cartas. Que había cartos, non. Decía que incumplíamos a regla de gasto. Decía que incumplíamos a regla de gasto. Decía que non se podía facer. Aquí chegamos e votámoslo a favor. Claro, sabíase que se iba a modificar. E as horas da axuda no fogar igual, cando se modificou o precio. Tú de verdad crees que as axudas da Diputación van a devolver os autónomos da provincia? De verdad? Cando se sacaron, sabíase que eso iba a ser así. Que estamos rozando a legalidade? Pois claro que estaremos rozando a legalidade porque a lei non estaba prevista para esta pandemia. E a lei vai se modificando despois. É o normal. Decías tamén que isto é difícil. Que modificar os artículos é difícil, pero que vos pagastes 17.400 euros para que se solucionaran eses problemas. Pagastes esa cantidade. A mí non me vale que me digades que é difícil. Eu entendo que contando cos servicios do Concello, isto poderame dar esa explicación. Oye, pois é complicado, dunha maneira facemos así, de outra maneira facemos... Bien, pero que vos contratastes a unha empresa especializada. E esa empresa especializada temos que solucionar eses problemas. Que pasa? Que vos non lle explicastes cal era o objetivo que pretendíades? A vos, basta ler o título das bases. É para recuperar o tecido económico do Carballiño. Non me vale que me digas que hai moita máis xente que pode estar con domicilio fiscal no Carballiño e traballando fora, e tamén lle damos eses. Non, é que non é para eso. As axudas non son para eso. Decías tamén, é que pagan impostos no Carballiño. De verdad, quen paga impostos no Carballiño? O que ten o local aquí. Porque de nada nos vale que paguen o IBE no Carballiño ou que paguen o IRPF. Pois vai para Madrid. Os impostos municipales pagan os que traballamos, os que vivimos, e os que consumimos aquí, os que levamos a basura ao contedor. Eche así.
Entonces, a que tendes que dar as axudas? Tendes que recuperar, como Concello de Carballiño que sodes, o tecido económico do Carballiño, que era o que titulaban as bases. Eso como conseguides? Dando ao centro de negocio. Que tendes dudas? Dádalle o que ten centro de negocio, empadronamento ou domicilio fiscal. Eso non te solucionado. Tú crees que iban a ser moitas máis? Empadronamento. No, vamos a ver. Digo como requisito. Como requisito. Non digo que lle dedes a todos os que estén empadronados no Carballiño. Penso que se entende ben. Decías 200 axudas concedidas. 200 axudas concedidas. Non sei, as contas están en 170, que son as que están publicadas en decretos. Temos os decretos, estaba mirando aquí, hasta o día 22 de decembro. Espero que sea verdad. Supoño que será verdad. A cantidad que ti dis, imposible. Imposible porque se sumas 142 máis 26 máis son 168, non poden ser 200.000. Penso que é así, non? Non ten máis únicamente que estés sumando tamén os cartos que lle pagaste a empresa. Non vai por aí. Non dixo 200 empresas. Non, dixeches antes 200.000 euros. Bueno, é igual, queda claro, son 200 axudas concedidas. Vale, con 200 axudas concedidas durante o ano 2020 non me sale o 70% nin de broma, porque, se recordades, o que aprobamos aquí na modificación presupostaria é un total de 650.000 euros para este fin, en dúas fases. En dúas fases, estamos en 168. Sobre a primeira fase, non chegadas ao 50%. E xa digo, estamos no 21, e que estas cando se paguen, veremos cando se pagan. As últimas pagaron o 29 de decembro. As últimas pagaron o 29 de decembro. Xa veremos cando se pagan. Segunda fase, 0. Porcentaxe, que andades polo 25, non creo. Vamos a ver, tendes que ser serios. Tendes que saber que fracasastes totalmente con esas bases. Que esas bases non valen. É que tendes que buscar outro sistema. Aquí mismo, reconocedes que tendes moitos problemas coa xestión, pero que eso xa vos lo dixemos. Xa vos lo dixemos. E seguides empecinados en facer as cousas ao revés. Que é o que tendes que facer? Despois debatiremos a moción que presentamos nós co tema da Xunta. Tenderos que explicar, despois da reunión da FEGAM de onte, que é o que pretendedes facer. Se pretendedes seguir vos coas bases, se pretendedes seguir con esa segunda fase das bases, explicádenos como vades facer, cales son as modificacións. Estou curioso. Ti reconoceches que tuvestes erros, non? Que hai cousas que modificar, pero non dixeches ninguna sola que vayades modificar. Ninguna sola. Vale? Entón, gustaríanos que nos explicaras que é o que vades modificar nesas bases. E cuidado, acórdate sempre o día que é hoxe, e é o día que estades dicindo isto. A necesidade que ten a xente de recibir estas subvencións, a prisa que ten, que levámoslo dicindo desde o primeiro día, e cando estades vos dándovos conta dos problemas que trae isto. Vale? Entón, tedes que tomar vos unha decisión. Dende logo, con toda a información e con todo o apoio da oposición, contades. E contades desde o primeiro día. Estamos dicindo as cousas. Podémoslo decir un pouco máis cabreados ou un pouco menos. Pero a realidade sigue sendo a mesma. E vos tendes que ver cales son os problemas, ver que fracasou completamente esa línea de axudas, prevista en 650 e quedou en 140, e que tendes que modificala. Ahora, se nos vas a explicar ti ahora cal é as modificacións, pois estaremos encantados de escoitarte, nada máis. Gracias, Ricardo. Ben, dicir... Pide a claridade, eu penso que respostei as cuestións todas, tamén a que era respecto á empresa, que a parte, e tamén aproveito para respostarlle a Adolfo, a parte do tema das bases, fixo moitas máis cousas, como as que dixen. Quero recordar tamén que tuvemos unha aluvión de consultas de empresas e particulares durante o comezo do COVID, e que esta empresa fixo, que era unha das cousas que se pediu, unha oficina web para todo este tipo de consultas, que foron moitas. Tamén quero dicir que, respecto ao que dicía Ricardo co tema das axudas da Diputación, e que non bastes algús, dicir de que esas bases da Diputación, que non vía intervención,
que descoñecemos se algún concello as pudo aplicar, porque sabemos, porque estuvemos en conversas con outros concellos tamén que estaban na mesma situación que nós, que lle resultaba imposible, que a súa intervención non o aprobaba e, dende logo, que non se podían levar a cabo, non? Dicir tamén que, falando do ámbito competencial, que non só está ese debate en Ourense, Ricardo, porque ese debate estivo en grandes cidades, incluso, xa digo, que hubo algunha gran cidade de España que non pudo levar a cabo as bases porque entenderon de que non estaba dentro do seu ámbito competencial. Tamén dicir de que foi un desastre. Nós, o noso objetivo, obviamente, era que chegara ao 100% das persoas que o solicitaran. Non é mentir dicir que se acadou por agora un 70% das axudas que se solicitaron. Un 70% das axudas foron concedidas, que foron 200, que era o que me refería antes. Despois, o que dicía Adolfo, o das empresas, bueno, xa o aclarei. Que problemas vemos que temos que mellorar? Pois sí, efectivamente, hai varios, pero xa dixen antes, cando dixen que estamos traballando nelas, de que teñen unha complexidade moi grande. Hai unha complexidade moi grande, por exemplo, nun problema que se aludía, que era o tema dos pagos, o límite nas bases de execución do Concello está en 300 euros, que se deixou en 300 euros porque había no seu momento as subvencións que se daban aos colectivos culturais ou deportivos que teñan moita dificultade para justificar os pequenos pagos, pero que a tendencia está en ir baixando. A lei antifraude xa, non sei se xa o situou nos 1000, o máximo que se pode justificar nunha subvención en pagos en mao, e a tendencia é que desaparezcan. Tamén isto favorece a axilidade a hora de xestionar, investigar ou aprobar as axudas, non? Outro problema que se presenta, o do alquiler e a hipoteca. O alquiler si está recollido, pero a hipoteca e outros gastos que estaban a soportar de forma regular autónomos e empresas do Carballiño, pois tamén hai certas dificultades para que podan ter cabida. E como estes problemas que poño de exemplo, pois tamén está o domicilio fiscal, que obviamente foi unha decisión que se tomou, que as outras que valoramos, pois víamos que tiñan moita maior complicidade, complicación, e que iba a reducir o número incluso de solicitantes. Xa digo, moitas cousas que mellorar, pero moitas cousas que chocan ca realidade que se nos impón por parte da lei. Entón, o gallá chegar a todo o mundo, sabemos conscientes da situación que temos agora mesmo, pero, bueno, xa digo, un 70% agora mesmo que pode subir ainda máis, e agardamos que esta situación pois se revirta e que nas próximas pois se dé chegado e que a xente tamén este preparada, porque moita xente pois ao mellor pois non puido ou non diu ou descoñecía como podía revertir a súa situación para poder optar ás axudas. Dende o Concello dicir que se prestou todo o asesoramento posible, se fixo un esforzo enorme, xa dixen antes que agradecía o traballo dos departamentos, e penso que neste Concello se puxo todo da man para que pudera chegar a maior parte das peticións a bo porto. Sen máis, xa lle deixo a palabra a Adolfo. Eu vou ser moi breve, Diego. Non vou entrar máis no da empresa. Eu creo que é obvio que fracasou a intentona. Falas da oficina web que montou para todo o tema do COVID e tal, que está moi ben, e é absolutamente idéntica á da página web do Concello de Tui. Non creo que faga falta dicir nada máis. Bueno, o das cifras de 200.000, o 70% de tal, non é certamente riguroso, porque só se presentaron 291 solicitudes, só. Porque moita xente xa sabía que quedaba fora de antemán. Moita xente xa sabía que ao non pagar o aluguer polo banco xa excusaba presentarse. Moita xente xa sabía que por non ter domicilio fiscal no Carballiño excusaba presentarse. Entón non se presentaron. Eu entendo que o obxectivo dunhas bases municipais de axuda ao tecido económico ten que ser que se presente canta máis xente mellor. E, por certo, levamos todo o tempo falando se os que teñen domicilio fiscal no Carballiño ou non, ou isto ou outro, insisto, non ten por que ser unha fórmula e excluir a outra. Por que non o domicilio fiscal e o centro de actividade? Por exemplo, é que, alcalde, o que decía vostede antes dos impostos non se os ten, porque esas persoas estaránlle pagando un alugueiro ao dono do baixo, e ese dono do baixo paga un IBI aquí no Concello.
Que é un argumento que me parece impropio de vostede. Teño por unha persoa con 2 dedos de frente, non pode defender ese argumento baixo ningún concepto, e agardo de verdade que cando esas bases vayan adiante o eliminen, por favor, ou polo menos o maticen para que non quede ninguén fora. Remato. 2 preguntas. Os 2 primeiros puntos da moción evidentemente non teñen votación, só era para pedir explicacións e para que se nos aclaran cousas. O último é o único que ten votación, que é o de que se elaboren unhas bases novas, que é o que pedimos. Entonces, se están de acordo en que facer unhas bases novas, queremos saber cando van estar, que as bases para a segunda fase, que é importantísima, visto que a primeira non saiu ben e moita xente quedou fora, a segunda adquire unha importancia absolutamente capital. Hai outra pregunta que teño que facer, porque falaron vostedes deso. Cando van cobrar esas alegacións? Porque hoxe dinos que xa hai 26 resoltas. Cando van cobrar? Porque se xa están resoltas, decir hoxe aquí que están resoltas, se non van cobrar ata marzo ou abril, por eso poñanlle unha data para que esa xente se quede tranquila, para que esa xente saiba cando vai cobrar, e poñan unha data tamén para que todos os que estamos aquí saibamos cando vai haber unhas novas bases, e por favor, insisto, que non sexa marzo, porque que entonces ímonos a agosto, e a cousa está moi difícil, de verdade, créanme, vostedes se están na rúa, saben, a cousa está moi complicada, e debemos deixar de debatir isto e tentar axudar de verdade máis alá de calquera outra cuestión. Gracias. Ben, as bases novas, saben que mañá hai unha reunión, despois hai unha moción máis centrada nese tema, por eso só vou puntualizar. Mañá hai unha reunión xunta FEGAN Diputacións para tratar de que sexan unhas axudas máis potentes. Entonces, bueno, é fácil, nós estamos de acordo con sumar esforzos, vamos a apoiar esa iniciativa e vámonos implicar. Basicamente eso. A piscina municipal ou outras obras, a min a xente sigue pedindo obras e obras de urxencia. Quero dicir, para que o sepa todo os veciños do Carballiño, que é unha subvención da Xunta de Galiza, na que o Concello pois pon unha parte, e quero agradecer a Xunta de Galiza, concretamente a Consellería de Deportes, que nos botase unha mau. Entonces, bueno, creo que non é incompatible unha cousa con outra, hai que seguir facendo cousas, porque vostedes mesmos, como oposición, atendendo ao sentir dos veciños, pois moitas veces traen aquí como está esta obra, como está a carretera de Ourense, como está outro, quero dicir, tampouco non podemos, creo que hai que ter ese rigor, non esa demagoxia. En canto a si na primavera, hombre, podíamos dicir que mañá, pero como vostedes ben saben, e xa o dixemos así, ata que teñamos aprobada e pechada a conta xeral no ano 2020, entonces non lle vou dicir aos veciños que van a cobrar en marzo, porque seguramente que a exposición pública que hubo unha crítica pola vosa parte que está ben feita, no sentido de que ao mellor nas bases anteriores non dábamos chegado, non lle vamos dicir agora que van cobrar mañá. Como digo primavera, porque en abril será cando pase todos os trámites despois da exposición pública, e sendo optimistas. Esa é a realidade. Está aquí o secretario e sabe que a empresa veu aquí varias veces, aquí estuvemos sentados nesta mesma mesa e tratamos de mellorar no posible. O domicilio fiscal é compatible con que este aquí o negocio? Por suposto que sí, son cousas que se foron vendo. Tamén hai que dicir que o domicilio fiscal se cambia nunha mañá, é un pouco como o tema de ter débedas co Concello. Podíanse haber saldado antes de pedir, a dicir, unha vez que se pida a información, si se salda, xa houbera valido. Unha pregunta que me quedou no tinteiro, e é a pregunta, non se podían compensar como se fixo con outras cousas? Porque, por exemplo, cas becas do Plan Integrado de Emprego aos alumnos compensouselle cas débedas. Pero é difícil. Pero por que se fixo nun caso si e noutro non? Non, porque é que ven nas bases, entendes? Solo determinadas... Claro, pero se se compensa xa non hai débeda antes de facer o pagamento. Vamos a ver, se di que non se pode pagar... Solo determinadas axudas sociais permiten eso. Sí, eran axudas sociais. Determinadas axudas sociais sí permiten facer... Pero o que vou... As becas do PIE non teñen nada que ver. Vamos a ver, nós de feito miramos e tanteamos a posibilidade con intervención e con servicios nosos, si era posible que foran pagar a débeda e que entraran. Que pasa? Que nas bases determinaba moi claro que no momento da solicitude, que pasa? Que nese período, cando te informas ata que a solicitas, podían saber saldado ese tipo de... De feito, houve xente que a saldou. Como houve xente que no alquiler, olles, pois me ingresoulle unhos meses na conta e contoulle, de acordo? Quero dicir, outra cousa curiosa nas bases. Quero vos dicir... A posibilidade de compensar.
Sí, pero non é factible, que xa digo, non é factible desde o punto de vista vale, no, dos nosos servizos. Decía vostede que era das bases, entonces. Sí, no, é nas bases, quero dicir, a Diputación que optou por poñer o domicilio fiscal na provincia, de acordo, un pouco para que non lle viñeran de outros sitios. Non sei, nós puxamos eso tamén un pouco nesa base, parecíanos moito máis fácil que o que era o empadronamento, que podía dar lugar a moitas máis dúbidas. Polo demais, bueno, pois as bases, xa digo, vamos a esperar a reunión de mañá porque hai unha parte importante. Eu creo que vai haber outra línea de axudas tamén conxuntas, polo que estuvemos vendo e puden ler hoxe na prensa para o que é comercio e outros sectores que moitas veces, por ser moito máis minoritarios, nos olvidamos, como poden ser xinasios, como poden ser axencias de viaxes, bueno, negocios que se viron moi afectados pola pandemia. Esperemos que se chegue a un acordo tamén nesa línea. E xa lles digo, eu creo que sumando diñeiro da Diputación, diñeiro da Xunta e diñeiro do Concello, pois o mellor axuda, pois en vez de 1.000 euros pode chegar a 4.000, a 5.000. A Xunta, na fase anterior, deu no Concello 237 axudas, e, bueno, tampouco están moi lonxe das que damos nós. Quero dicir, xa digo, nós, a finalidade, pois é o que falamos sempre. Ese diñeiro xa está aí posto na mesa, xa está aprobado en pleno, non hai ningún interés en non dalo na súa totalidade. Polo demais, bueno, pois eu creo que aquí non se vota, non, Adolfo, nesta moción? A última, solo que comprometerse a cambiar as bases. No, sí, pero dicindo claramente o que está na mesa, que é a posibilidade de Xunta, Diputación e Concello, de acordo? No, pero mire, o acordo, espere que leo o acordo. No, está, que le cambiar as bases, sí. O acordo solo di que se cambien as bases, ten que votar a favor ou en contra. Como están dicindo que van cambiar. Vamos a ver, vamos a cambiar porque somos conscientes de que hai cousas que se poden, o tema de poñer fiscal e poñer ao mesmo tempo que teña aquí o comercio, ou a veces é poñer un i ou un ou. De acordo? Alcalde, o texto é moi sinxelo, que o goberno local se comprometa a elaboración urxente dunhas novas bases de cara á segunda fase que realmente non deixa ninguén atrás. Eso é todo o acordo. Que están dicindo que van facer, entendo. Sí, pero si, imagínate, Adolfo, si nos acollemos ao acordo FEGAN-Xunta, van facer as bases a Xunta. Entendemos que nos valdrían esas bases. É o que quero dicir. De momento temos que tomar este acordo porque hai que poñerse a traballar. Non sabemos cando vai estar ese acordo, cando vai a ter vigencia. Ese acordo... De momento, ainda non se pechou na reunión de onte. Ahora falaremos... Penso que estará mañá aprobado. Bueno, entonces, bueno, votos a... Nos vamos modificar as bases, evidentemente. Ricardo, a favor, me imagino. Sofía? A favor. Vale.